Hola queridos amigos, estamos aquí para ver este tutorial que elaborei para crear un grupo de Google para levar as titorías. Imos empezar, pois, cada un desde o seu correo. Supoño que a estas alturas todo o mundo sabe entrar. Entón, unha vez dentro do noso correo, que estamos identificados xa aquí, pois vedes que aquí arriba aparece unha serie de opcións. Entón picamos na que pon grupos. Picamos aquí en grupos e bueno, pues isto nos vai a lanzar a página de grupos de Google. Penso que vos hai xa esta mesma página, ten unha nova imaxe, que se cambiou un pouco de como era antes. Ben, entón nos dan a benvida e o que temos que facer agora é picar, bueno, mis grupos, explorar todos, grupo novo. Picamos aquí onde pon grupo novo. Ben, pico aí, entón agora o que nos vai a pedir é un nome. Ben, pois doi un nome e ponlle titoría primeiro back, por exemplo, e voulle poñer X para que non haxa dúbidas e que se vexa claramente que é un exemplo, e vou a poñerlle 2012-2013. Ben, cando poño esta sintaxe, titoría, o número 1, 2, 3, 4, back ou eso e a letra da clase, vedes que aquí abaixo vai poñer dirección de correo non válida. Bueno, eso é porque el o único que fixo foi poñer en minúsculas e quitar os espazos, pero claro, este acento non lle gusta. Ben, de titoría, non? Pois lle quitamos o acento, lle poñemos un i normal e entón xa nos vai a quedar ben, en negro, que decir que xa está correcto, non? Vedes que é o mesmo, pero sin espazos, en minúscula e sin acentos. Este vai a ser a dirección de correo electrónico que vai a ter o noso grupo. Na descripción do grupo xa podo poñer todo tipo de caracteres. Titoría de primeiro, pode poñer este O, de bacharelato X, curso 2012, aquí tamén podo poñer, por exemplo, a barra, 2013, cousa que non podía poñer antes. Ben, no idioma principal do grupo, aquí non hai maneira de coller outro porque non hai o galego, hai o catalán sí, o galego non. Isto cousa para os da xunta que teñen que negociar con Google, supoño. Baixamos para baixo e en tipo de grupo, bueno, pois aquí o deixamos como está, lista de correo electrónico, deixamos así, e nos permisos aquí temos que pensar un pouco quen pode ver os temas que tratemos neste grupo. Para saber quen pode ver os temas, picamos nesta pestana e vemos que, en principio, deixa ver aos administradores do grupo, aos que pertencen ao grupo e a todos os membros da organización, ou seja, aos alumnos. Por lo tanto, quitamos isto picando aquí e deixamos nada máis que os administradores e os que pertencen ao grupo poidan ver os temas. O seguinte permiso é quen pode publicar. Pois abrimos aquí. Os administradores sí, os membros do grupo sí, pero todos os membros da organización no. Quitamoslle, picando sobre isto, quitamoslle a confirmación. E pico en blanco, sigo. Quen se pode unir ao grupo? Bueno, pois se pode unir ao grupo solamente poñemos os usuarios invitados, solamente os profesores os que eu invite como administrador. Ben, pico en blanco e unha vez que xa teño os permisos activados, pois está, damoslle aquí arriba a crear grupo. Dou a crear grupo e o grupo estará creado. Ben, entón, aquí teríamos o grupo, titoría primeiro back X, 2012-2013, e agora, que temos que facer agora? Bueno, pois o que temos que facer é invitar a persoas, non? A unir ao noso grupo, invitar aos profesores que van a formar parte deste grupo. Os podo invitar aos membros con unha invitación, que é un coñazo, porque despois chega unha mensaxe, teñen que activalo, non sei que. Entón, vou a decidir mellor esta outra opción, que é engadir os membros directamente. Entón, aquí xa van a quedar engadidos de xeito automático. Por lo tanto, poño, por exemplo, a Arturo. Pois veña, vamos a meter a Arturo aquí. A María Varela, pois vamos a meter aquí. E metería así a todos os profesores que forman parte, que imparten na miña titoría, non? Pues serían 9, 10 profesores, como xa nos saen a dirección, pues automáticamente, pues Lourenzo tamén.
vale, pois xa me sairían todos os profesores e en medio minuto pois xa teño todas as direccións para engadir a todos os profesores. Mensaxe de benvida, bueno, pois neste caso vou poñer esta é unha proba, non? É unha proba de grupo, non fagas caso, pero vos terías que poñer, bueno, pois unha mensaxe tipo, bueno, pois estás engadido ao grupo da titoría de primeiro bachelato, primeiro de ESO, etc. Ben, as opcións de suscripción, pois deixamos tal como está, que a medida que haxa unha mensaxe, pois nos chegue, e xa está, engadir. Entón, bueno, perdonade Arturo María Lourenzo, porque vos vai chegar unha mensaxe deste grupo que non existe, pero bueno, engadir. E xa está. Xa estaríades engadidos, engadidos. Ben, entonces o grupo está creado, os membros engadidos e, en principio, aquí tedes unhas opcións de configuración que, bueno, vamos a deixalo todo como está, vedes que vou aquí picando e tal, máis ou menos está todo como ten que estar, e os permisos, pois eso, os permisos están como teñen que estar, como os puxemos antes, aquí se podrían cambiar, non? Etcétera. E por último, se dou aquí a información, que é a última información xeral do grupo, aquí temos, e temos aquí, por exemplo, temos aquí a dirección de correo, non? Que é esta de aquí, incluso temos unha web donde están os temas do grupo. Entón, agora, o que teño que facer, e isto solamente é a primeira vez que mando unha mensaxe, podo copiar isto, por exemplo, isto que ten aquí, que é o enderezo electrónico do grupo, pois con control C, copio isto, copiar, sabemos que despois sempre vai a ir @iesgarciabarros.org. Bueno, isto nada máis que o copio porque é a primeira vez, explico. Gardo, ahora volvo ao meu correo, e cando quero mandarle unha mensaxe ao grupo, doulle a redactar, poño, normalmente se poño titoría xa me ten que sair, non xa me sairía, pero como é a primeira vez, e isto xa digo, como é a primeira vez non me vai sair, polo tanto pego o que copiei antes, engado @iesgarciabarros.org e, bueno, un asunto, neste caso poño proba grupo novo, titoría, e en asunto, pois, hola de novo. Ben, recomendo aos titores que manden que en asunto poñan o nome do alumno, por exemplo, información sobre e o nome do alumno, e se necesita información sobre varios alumnos, mellor que envíe unha mensaxe por alumno, porque senón se solapan as informacións e é máis lioso. Entón, se teño necesidade de pedir información de 2 alumnos, pois mando 2 mensaxes diferentes. Ben, como decía, unha vez pegado a dirección de correo, xa digo, porque é a primeira vez, pois mandaría a mensaxe e xa estaría enviada. Pero, isto xa digo é a primeira vez. A seguinte vez que queira mandar unha mensaxe, pois xa darlle aquí en redactar e poñer titoría, non? Pois xa me vai a salir aquí, se busco ben, xa me vai a salir aquí o grupo, xa me vai a salir automáticamente o grupo. Me teño que ter cuidado, non, de non mandar aos grupos do ano pasado. Tamén, entonces, aproveito para decir aos profesores que son propietarios dos grupos de titores do ano pasado que os eliminen, se non saben, bueno, que me pregunten para que non haxa confusión. Ben, e xa estaría este especie de tutorial que acabo de dar así un pouco rapidamente. Entón, bueno, pues animo a todo o mundo a que intente seguir os pasos e creen os titores que creen o seu propio grupo, e os que non se atrevan, pois xa o facemos en vivo en directo, pois cando digades, un recreo ou en calquera momento. A miña hora para isto que teño no horario, pois é os mércores a cuarta hora. Entón, se alguén ten libre a cuarta hora, o titor ten libre a cuarta hora, pois aí o podemos ver tranquilamente. Vale, pois veña, e nada máis, hasta a próxima videolección.